A Corporación Boirense celebraba este xoves un dos plenos máis importantes da legislatura, aínda que tan só se incluían 2 puntos na orde do día eran temas de especial relevancia. O primeiro, a aprobación inicial dos orzamentos, que ascenden a máis de 17 millóns de euros. Por importe de 17.367.000 euros. Os ingresos estimanse de xeito prudencial atendendo ao criterio de caixa. Este orzamento do 24 medra con respecto ao exercicio anterior nun 3,02%, unha cifra un pouco inferior ao IPC, que foi no ano 23 do 3,3%. O Grupo Socialista quedouse só na proposta. O BNG optou pola abstención, ao entender que se trata dun orzamento inflado, moi por riba do investimento real previsto. Presentan vostedes aquí ca cara dura cun investimento inflado, porque como non teñen cartos, veñen aquí a rirse da xente, que traemos investimentos a un orzamento en base a un anuncio. Traemos castelos no aire, entón. O PP e Boinonovo votaron en contra alegando que os orzamentos chegan tarde e non atenden ás necesidades reais dos boirenses, nin contemplan un plan de previsión dos recursos económicos do Concello a medio prazo. Los presupuestos vienen fuera de plazo a pesar de la mayoría absoluta. Estos son unos presupuestos pobres, falta de inversiones necesarias para Boiro y para los boirenses. Eso lo que demuestra es que no existe un proyecto para Boiro. Y refleja este presupuesto una situación económica preocupante, que son incapaces de atajar el gasto desbocado que tienen y que los llevará a seguir subiendo tasas e impuestos a los vecinos en los próximos años. El anexo de inversiones parece el timo del tocomocho. Tenían todo suficiente para poder elaborar esa planificación do conxunto da legislatura e vemos como volven a pecar unha vez máis en esta limitación e a hora de facer esta previsión a longo prazo do que son os recursos de todos e de todas. Durante a sesión aprobouse tamén a modificación puntual da RPT, tan só cos votos a favor do PSOE e en contra de toda a oposición.